Lugo amosa a súa historia nun edificio innovador ideado como Museo Parque que ocupa unha parcela de 11.000 metros cadrados. Coñecido co acrónimo MIL, o Museo Interactivo da Historia de Lugo utiliza as novas tecnoloxías para, xunto ás exposicións de factura tradicional, difundir o pasado da cidade. Un conxunto de torres cilíndricas dispersas recubertas cunha malla de aceiro cortén que semella saír do fondo do terreo dan forma ao espazo expositivo. O museo organízase nunha única planta soterrada a que lle chega luz natural a través de grandes patios circulares. A área expositiva organizouse en dous espazos ben definidos. Un con varias salas dedicadas a exposicións con paneis, vitrinas e módulos interactivos. A sala do Lucernario é unha delas. Logo está na que se representa o Lugo romano. Outro espazo que aglutina 30 anos de escavacións arqueolóxicas na cidade. O Lugo contemporáneo amósase así. O MIL repasa tamén a historia de Lugo como sede episcopal. A outra zona está pensada para dar soporte aos contidos con instalacións audiovisuais e proxeccións. É a coñecida como Caixa Negra. A sala de 450 metros cuadrados e 10 metros de altura libre ten capacidade para 170 persoas. O Museo Interactivo da Historia de Lugo, proxectado polo Estudo de Arquitectos Nieto Sobejano, converteuse no ano 2012 nunha icona da cidade.